Ola, hoxe en o Museo a Porta Pechada regresamos ás ruínas de San Domingos para coñecer que ocorreu con este edificio tras a desamortización. Así, o 8 de decembro de 1836 foi a data na que os dominicos víronse obrigados a abandonar o convento, o cal pasou a mans da Junta de Enajenación de Conventos Suprimidos de la provincia. E xa en 1939 foi cedido ao Concello para instalar no seu interior unha casa asilo. Pero ao longo do século XIX o edificio pasou por outros usos, como por exemplo, caixa de quintos, casa cuartel da Garda Civil ou tamén cárcere de mulleres. E xa en 1946 comezaron a utilizarse algunhas pedras do convento para pavimentar algunhas rúas da cidade. Xa en 1874, o Concello enviou un escrito ao ministro de Facenda no que solicitaba a demolición total do edificio. Escrito ao que dáu resposta a Comisión Provincial de Monumentos, obrigando a respetar a cabecera da igrexa e aqueles elementos que puderan ter interese artístico. Pero en 1880, o Concello aprobou unha moción para derribar completamente o edificio. Paralizada esa moción, esa orde de derribo, pola Comisión Provincial de Monumentos. Pero o que nunca se conseguiu frear foron os derribos parciais. Chegados a 1889, Rogelio Lois mantivo unha importante reunión xunto con dous membros da Comisión Provincial de Monumentos aquí no interior das ruínas, na que se falou dun programa ambicioso de restauracións e intervencións a executar, entre elas a instalación dun enreixado de madeira que ia pechar todo o perímetro exterior do edificio. Xa en 1894 constituíuse a Sociedade Arqueológica de Pontevedra, que propuso instalar no interior deste edificio un museo no que gardar e expoñer aqueles restos de interese histórico e artístico que ían recuperando de distintos lugares da provincia. Pero, a pesar desta importante aportación, aínda non estaba garantida a salvación definitiva dos restos que quedaban do antigo convento dominico. Quedaban dous importantes pasos aínda por dar. O primeiro deles tivo lugar no mes de maio de 1895, cando Eduardo Vincenti, deputado nas Cortes por Pontevedra, presentou unha proposición de lei para declarar Monumento Nacional os restos que quedaban en pé do antigo convento dominico de Pontevedra. E finalmente, o 14 de agosto de 1895, a raíña rexente María Cristina de Habsburgo firmou na cidade de San Sebastián a lei pola cal as ruínas de San Domingos pasaron a ser consideradas Monumento Nacional, converténdose deste xeito no primeiro Monumento Nacional declarado en toda Galicia, xunto coa Colexiata de Santa María del Sar de Santiago de Compostela. Agora sí, as ruínas xa estaban protexidas e salvagardadas. En elas quedou instalado o Museo da Sociedade Arqueológica de Pontevedra, ata o ano 1937, cando esta foi disolta. E xa a comezos de 1938, as ruínas de San Domingos convertéronse nun dos edificios do Museo de Pontevedra. E agora que xa coñecedes a historia das ruínas de San Domingos, convido vos a que veñades a visitalas.